Estamos en plena diapausa. Por este período pasan numerosas especies de formigas, como esta pequena colonia de Camporotus curentatus, no que reducen case por completo a súa actividade. De feito, as miñas apenas saen do núcleo do formigueiro están a maior parte do tempo paradas e a raíña deixou de poñer ovos. E que pasa coas larvas da colonia? Pois igualmente quedan en pausa, sen crecer nin transformarse. É como se o seu metabolismo se ralentizase ao máximo. Este descanso permite ás formigas aforrar enerxía e sincronizar o seu ciclo coa chegada da primavera. Sen diapausa, a colonia pode debilitarse e ter problemas a longo prazo. Cales son os cuidados durante a diapausa? Auga sempre dispoñible, moi pouca ou ningunha comida, temperatura fresca e estable e nunca forzar a actividade. Cando volte o calor, a colonia reactívase e a raíña comezará a poñer ovos de novo. O ciclo natural continúa.